Sesión ordinaria. Ten a palabra a secretaria Dolores. Sesión del Pleno ordinaria del 6 de mayo de 2021 a las 21 horas. Asisten don David José Castro Mogán, alcalde, y los concejales María do Pilar Martínez Troncoso, María del Mar Moimenta Otero, María del Mar Rey Pérez, Miguel Castro Chaves, Sofía Núñez Martínez, Juan Carlos Esperón Prado, Martín Vázquez Chantrero, Vicente Ramón Serantes Escudeiro, Ramiro Lorenzo Balbuena y José Ramón González Lede. Gracias, Dolores. Antes de dar comezo á orde do día, comentamos que o punto número 2 da orde do día, que é o regulamento de emerxencia social, e o punto número 5 da orde do día, que era unha moción presentada polo PSOE sobre a problemática do peche das aulas do CRAP, queda retirado dos puntos da orde do día porque xa se había acordado nas comisións informativas o martes pasados. Damos comezo ao punto número 1 da orde do día, que é a aprobación da acta anterior de sesión ordinaria de fecha 2 de julio de 2020. Algunha aclaración ou observación por parte do Grupo Popular? Pasamos a votar o punto número 1 da orde do día. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidad. Pasamos ao punto número 3 da orde do día, que é Ribadumienses en prol do galego. Pasa a comentar o punto a concelleira Mar Rey. Si, ben, Enrique. Encende. Encende, encende, encende. Ai, sí. Bueno, moi boas tardes. Bueno, este tema xa foi tratado na Comisión Informativa de Cultura que celebramos o martes pasado, pero bueno, decir que, como todos sabedes, esta corporación no seu día aprobou a celebración dun acto de homenaxe coincidindo co Día das Letras Galegas, no que se honra a unha persoa ou unha entidade do noso concello, pois que ofrece unha serie de méritos salientables o que é en prol do galego, da lingua galega e da cultura galega. O ano pasado, o ano 2020, pois abreuse a convocatoria, como se viña facendo todos os anos, e presentou a súa candidatura a Asociación Grupo Alecrín de Ribadumia. Bueno, pouco despois, uns días despois disto, pois foi cando, a raíz da pandemia do tema do COVID, nos confinaron e quedou en nada, porque durante o ano 2020 a situación sanitaria non permitiu nin a celebración de ningún acto presencial nin nada, quedou todo posposto. Bueno, decir que a vos o tendes aí na documentación, pero que o fixeron con data de 9 de marzo, presentaron tamén as sinaturas que exixían as bases da convocatoria, e entón, desde o equipo de goberno, o que propoñemos é que para este ano 2021, de feito non se sacou tampouco a convocatoria neste ano, porque pensamos que deberíamos de respetar a candidatura desta xente que cumpliu en plazo en forma coas bases. Teño aquí unha pequena reseña, aínda que, bueno, penso que todos sodes sobradamente coñecedores da traxectoria desta asociación, en concreto do grupo de teatro, pero, bueno, vos leo. O grupo de teatro Alecrín, o cal se formou no ano 1999 en Ribadumia, presenta a súa candidatura co fin de ser recoñecidos pola corporación municipal vixente na gala que se celebrará o 17 de maio. Bueno, claro, eles presentárono con esa idea no auditorio de Ribadumia. Este grupo puxo sempre en valor a importancia da lingua galega, xa que todas as obras realizadas polo mesmo foron feitas neste idioma. Por outra banda, percorreu diferentes concellos e comarcas da provincia de Pontevedra, tendo como obxectivo representar a cultura galega en calquer escenario, así como levar o nome de Ribadumia alí donde estivese. Un dos proxectos que levou a cabo Alecrín foi a realización dun film no cal se mostraron zonas de gran interese turístico, revalorizando, pois, esta localidade. Un dos valores principais do grupo é a exaltación do rural e en xeral das tradicións. Neste sentido, unha televisión rusa puido gravar como se traballaba antigamente nos muíños de Ribadumia a través dunha representación feita por Alecrín. Todo un acontecemento que puxo no mapa este concello. Por último, agradecemos o apoio recibido tanto por parte do público como das autoridades durante todos estes anos. Para Alecrín, Ribadumia é un orgullo e por iso sempre está presente alí onde vai, ao igual que a lingua galega, a cal consideramos un legado que non se debe perder. Neste resumo da nosa traxectoria mostramos a nosa esencia e estima pola cultura galega. E, bueno, nada, pouco que engadir, eu penso que xa, como decía antes, todos somos sobradamente coñecedores da súa traxectoria. Ademais, é un grupo que bueno, sempre colabora os seus integrantes ou parte deles tamén coa presentación da Festa do Pan, facendo unha pequena representación alí pois da tradicional do que era a Moenda. E nada, decir que bueno, que temos que agradecerlle o labor a prol da cultura e da lingua galega que están a facer, animalos a que continúen con esta labor. Moitos deles, ademais, son personas que, bueno, que teñen unha certa idade e o toman ademais como algo non profesional, sino unha materia, fan un gran esforzo para os ensaios e para todo iso. E nada, eso, agradecer ao Grupo Alecrín, felicitalos, darlle a noraboa e animalos a que sigan traballando a pesar deste parón que tiveron debido á pandemia, que non se desanimen e que sigan adiante, pois eso, alegrándonos a todos nas actuacións que levan a cabo no auditorio, levando o nome de Ribadumia por toda a provincia de Pontevedra e traballando en prol da cultura galega e da lingua galega. Entón, eso, proposta do equipo de goberno para nomear Ribadumienses a prol do galego 2021 a Asociación Grupo de Teatro ou Asociación Cultural Grupo de Teatro Alecrín. Gracias, Mar. Algunha aclaración ten a palabra, bueno, o Partido Popular, Martín, algunha aclaración, observación? Sí, boas tardes, gracias. Como non pode ser de outra maneira neste caso, porque só había este candidato o ano pasado, descoñezo si o plazo de presentación de candidaturas era máis amplo que cando se presentou este, o xusto o 9 de marzo, 3 días despois decretouse o estado de alarma e xa nada tiña sentido para a hora de presentar candidaturas, pero bueno, independientemente de eso, creo que está xustificadísimo que este recoñecemento se lle dé a este grupo de teatro, porque evidentemente son o abandeirado deste tipo de evento que levan cultural que les levan a cabo continuamente, e pola nosa parte estamos encantadísimos de apoialo e faltaría máis, nada máis. Gracias, Martín. Algunha aclaración, Pepe? Sí, bueno, pois igual que os compañeiros, pois apoiar tamén este documento, que Alecrín poida ser recoñecido polos seus méritos. Sería lamentable pois que por culpa do COVID pois que quedaran eles sin poder disfrutar deste homenaxe. Nada, sin máis, apoiar tamén esta iniciativa. Creemos que sí que é xusto que se pospoña. Gracias, Pepe. Algunha aclaración, Mar? No, solo que me quedou no tinteiro e me tendes que disculpar, que vamos a ver, este nomeamento, evidentemente, como todos os anos anteriores, intentaremos que leve parella un acto de homenaxe público. Que pasa? Que dada a actual situación, bueno, pois o faremos ou o programaremos para cando a situación sanitaria sexa un pouco máis estable e así o permita. Agardamos todos que poida ser durante este ano, que poidamos iniciar as programacións do auditorio no último trimestre deste 2021 e decir que bueno, que eso, que queda pendiente o que é o acto de homenaxe público en sí. Bueno, a verdad que, bueno, agradecer que as tres forzas políticas, tanto PSOE como Partido Popular como Independientes, pois estemos de acordo nesta proposta, que eu creo que é máis que merecida, sobre todo pola súa traxectoria ao longo destes anos. Pasamos a votar o punto número 3 da orde do día, votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Queda aprobado. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que é o informe morosidade primeiro trimestre 2021. Pasa a comentar o punto a secretaria Dolores. Se da lectura al informe de morosidade del primer trimestre de 2021 y los datos son los siguientes. Periodo medio de pago, 38,12 días. Pagos realizados dentro del periodo legal de pago, un total de 167 facturas por un importe de 215.776,10 y pagos realizados fuera del periodo legal de pago, 418 pagos por un total de 322.933,59. Esto da un resultado de un periodo medio de pago de 38,12. Luego, facturas o documentos justificativos pendientes de pago al final del periodo. Hay un periodo medio de pago pendiente de 37,58. Dentro del periodo legal de pago al final del periodo hay un número de 70 operaciones por un total de 78.896,62 y fuera del periodo de pago al final del periodo, 5 operaciones por un total de 23.293,11. Gracias, Dolores. Algunha aclaración? Pasamos a aprobar o punto do informe de morosidade. Votos a favor? Pasamos ao punto número 6 da orde do día, que é a moción presentada por María Isabel Casais Alfonsín sobre a moratoria 5G. María Isabel Casais Alfonsín é unha veciña de aquí de Ribadumia que presentou pois unha proposta, unha moción. Pois dende este equipo de gobernos entendemos que, pois todas as propostas que veñan de veciños de aquí de Ribadumia, pois que debemos pois de algunha maneira dar esa oportunidade. Pasa a comentar o punto a secretaria municipal Dolores. Pilar, explicas, ¿no, el contenido un poco? Explicas el contenido, sí. A ver, a moción que nos presenta a veciña de Ribadumia é unha moción na que están detrás fundamentalmente dúas asociacións, que é a Coordinadora Estatal por la Moratoria del 5G e Ecoloxistas en Acción, apoiada por outras moitas institucións, organizacións de ámbito veciñal, de persoas enfermas e afectadas, por exemplo, a Coalición Nacional de Fibromialgia, Síndrome de Fatiga Crónica, Sensibilidade Química Múltiple e Electrohipersensibilidade, plataformas de Stop 5G, tamén outras organizacións do ámbito de consumidores da defensa da saúde e contra a contaminación electromagnética e tamén, por exemplo, aquí a nivel de Galicia, pola Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA. O que máis menos propoñen, así moi resumido, porque realmente a moción era unha moción de 14 páxinas que intentamos resumir o máximo posible, o que piden é pois que se aprobe a solicitude da moratoria do plan 5G que se está, e dos seus proxectos piloto que se está a someter a votación nas distintas administracións, porque entenden que non hai, non están sometidos, non está especificamente claro cal é o seu impacto ambiental e tampouco contemplan a aplicación do principio de precaución e consideran que aumentan exponencialmente unha serie de riscos como a exposición ás radiofrecuencias e as súas repercusións na saúde e no medio ambiente, as emisións de CO2, o consumo enerxético, o extractivismo mineiro, que ao mismo tempo afondan o que sería a brecha social e digital entre as distintas persoas, a vixilancia e control social e outra serie de pois, consideracións que eles entenden que necesita que se faga esa moratoria, que ven, en principio, apoiada por unha serie de pois, informes que eles nesas 14 páxinas resumen, pois de distintas asociacións internacionais fundamentalmente, casi todas inglesas, E pois, o que solicitan, que é o que vai ler ahora a secretaria para que conste expresamente, é eso, que este pleno municipal apoie ou se manifeste en relación con esa moción. Solicitan que el Pleno Municipal adopte os seguintes acordos: Que se manifiesta a favor dunha moratoria ao despliegue do 5G ante o insuficiente nivel de debate público e de estudios independientes sobre os seus impactos potenciales en ámbitos como os da saúde, o ambiental e o climático, e a favor de iniciar un debate sobre este tipo de tecnoloxía que sexa amplio, pluralista e coa transparencia informativa que evite o conflito de intereses, así como atender dentro do seu ámbito municipal as recomendacións da Resolución 1815 da Asamblea Parlamentaria do Consello de Europa. Segundo, asimismo, que mostre o seu rexeitamento ao anteproxecto de Lei Xeral de Telecomunicacións por atentar contra a autonomía municipal e autonómica no despregue, control e seguimento das redes de telecomunicacións e levar ao Goberno central a proposta de que calquera reforma que afecte ás entidades locais e autonómicas deberá contar coa participación das mesmas, así como solicitar para os concellos o dereito á subsidiariedade en relación coa aplicación do principio de precaución. Terceiro, que se comunique igualmente ao Goberno central a necesidade de que calquera reforma da Lei Xeral de Telecomunicación debe atender a criterios de saúde, ambientais e climáticos por riba dos beneficios económicos, non atendendo só ao interese da industria. Cuarto, instar ao Goberno central a un despliegue das telecomunicacións biocompatibles e sosteíbles dentro do punto de vista de saúde ambiental e climático, na liña do punto 8.1.5 da Resolución 1815, o punto 7 da Resolución do Parlamento Europeo e na liña de objetivo principal do Convenio Marco das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático. Asimismo, instar ao Goberno central a incluir neste proceso a todos os sectores afectados pola lei, os gobernos autonómicos e locais, especialmente a sociedade civil, asociación e colectivos implicados e aos científicos expertos independentes, as súas investigacións e os seus puntos de vista, incluídos os que dan as alertas temperás sobre os riscos. Para iso, solicitar aplicar as recomendación da Resolución 1815 da Asamblea Parlamentaria do Consello de Europa sobre peligros potenciais dos campos electromagnéticos e os seus efectos sobre o medio ambiente, plasmadas e desenvolvidas no Manifesto Europeo por unha regulación da exposición aos CEM que protexa realmente a saúde. Tamén solicitar ao Goberno central atender aos convenios internacionais relacionados, Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade de 2006, o Convenio de Aarhus de 1998 sobre acceso á información, participación pública na toma de decisión e acceso á xusticia en temas medioambientais, e a Convención Marco das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático. Quinto, dar traslado deste acordo aos gobernos central e autonómico, aos grupos políticos do Congreso de Diputados e ao Parlamento Autonómico, así como ás xuntas de goberno da FEGAMP e FEMP. Gracias, Dolores. Ten a palabra o Partido Popular, Martín. Algunha aclaración, observación? Sí, gracias. Estuvemos vendo a moción e a verdade é que é un documento tan complexo e extenso que escápasenos un pouco o coñecemento, xa pola cuantificación técnica que trae a inmensa aglutinación de datos sobre cuestións das que non temos información, das que non dominamos. Poderíamos haber intentado socavar no sentido contrario, pero tampouco vexo que teña demasiado obxecto. Respetamos profundamente a moción que presenta a veciña, valorámola dentro do que nos corresponde como representantes dos veciños de Ribadumia, pero neste caso temos que dicir que non temos unha razón de peso nin para manifestarnos a favor nin para manifestarnos en contra. Polo tanto, o sentido do noso voto neste caso vai a ser unha abstención, porque o dominio que temos do material que se nos ofrece pois é para nós quédanos largo, sin medo a que me poña colorado cando o digo. Quédanos largo e non temos suficientes razóns de peso para posicionarnos nun sentido ou noutro. Xa digo, valorando a proposta que fai a veciña, e tendo en conta e agradecéndolle que o teña feito. Gracias, Martín. Ten a palabra o concelleiro do Partido Socialista, Pepe. Sí, bueno, a ver, igual que como di Martín, esta moción, si non me equivoco, debe de ser a moción máis complexa, máis larga, máis grande que se ten debatido aquí, polo menos desde que son eu concelleiro. O tema supéranos a todos, é un tema moi complexo, moi extenso, con moitísimas particularidades, que a fin de contas a quen menos competen quizáis sea aos concellos, porque os concellos en esto pois pouco temos que dicir, salvo algunha licencia de obra que se conceda no caso de que se instale ou se amplíe unha infraestructura de telefonía ou de cobertura 5G. A quen lle corresponde, pois basicamente a Unión Europea, aparte de algúns organismos internacionais, a Unión Europea e as axencias normalizadoras que hai, tamén o Estado central e incluso tamén pois algunha competencia ten a Xunta de Galicia en todo isto. Competencias en no que esta moción se refire, en asuntos como de pois impacto ambiental, impacto social tamén, bueno, máis alá de que a moción tamén incide en asuntos como pois o impacto que pode ter no incremento do consumismo, dos artículos pois non tan necesarios para a economía real, que se estarían pois bueno, empezando a fabricar demais a raíz de un excesivo consumo de aparatos electrónicos, etcétera, etcétera. Eso xa é un tema que entra xa máis aparte no, casi nun asunto que se nos escapa pois do que podemos argumentar. Aparte de esto, eu respeto a, como tamén dixo o compañeiro, respeto a veciña que presenta esta moción, tamén é de agradecer que haxa xente que se interese aquí en este concello por estes temas. Igual que tamén pois moi respetable e moi pois digno de mencionar a cantidad de colectivos que están detrás deste movimento, porque hai pois asociacións moi importantes, bueno, pois colectivos con un largo recorrido en estos asuntos de medio ambiente, de ecoloxía, tamén é de agradecer que presenten un traballo tan elaborado que sabemos todos que non é fácil de redactar, que ten unha cantidad de fontes e de bibliografía enorme, e con estudios que pois eso, abarcan desde estudios nacionais ata estudios internacionais. Entonces, bueno, respetando todo eso tamén nos imos a abster porque sinceramente tamén se nos escapa do noso coñecemento, escápasenos ademais incluso de que non sabemos hasta que punto pois o que se manifesta en esta moción é certo ou hasta que punto é posible saber si é certo ou non, porque son tecnoloxías tan recientes e con tan pouquiña implantación todavía na sociedade que hasta creo que non hai nin, pois moitos estudiosos din que non hai nin siquiera informes fiables que se decanten por un lado ou polo outro de si son pois tan perniciosos ou non. Entonces, eu, para rematar, confío tamén pois na boa labor das axencias que regulan todos estos asuntos. Non confío tanto nas empresas privadas, e aquí quero facer unha pequena mención, poñer encima da mesa pois a responsabilidade que teñen pois empresas como Movistar, como R, como outras tantas, que parece ser que se enfocan menos en poñer pois infraestructuras sostenibles de telecomunicacións como pode ser a fibra óptica, que aquí en Ribadumia pois pasa bastante pois de lado por moitas casas dos veciños e non teñen conexión, e si se empeñan en potenciar coberturas satelitales ou coberturas de radiofrecuencia que pois non son tan digamos tan democráticas, entre comillas, nin tan extensibles a todos os veciños a bos precios. Entonces, bueno, sí, darlle un pequeno toque de atención a estas empresas, que cousa que tamén se pon de manifesto na moción. Nada, abstención, e esperemos que quen ten que resolver estos asuntos pois que o tomen en consideración e que o fagan de acordo á lei e á normativa e sobre todo aos intereses dos veciños e veciñas, que é o máis importante. Nada máis. Gracias, Pepe. Bueno, efectivamente é unha moción bastante extensa, moi extensa, posiblemente das máis extensas que se presentaron aquí. Efectivamente, a veces para valorar unha moción deste tipo, pois a verdade é que hai que ter recursos, medios, técnicos e ao mesmo tempo de asesores para poder valorar a complexidade que a ten, non? Eu creo que o importante é que todas as mocións que presentan os veciños que hai que poñer en valor e que bueno, efectivamente lle compete a outras autoridades tomar este tipo de decisións. Efectivamente hai moitas asociacións nesta moción que, bueno, pois de algunha maneira dan respaldo, pero é moi complexo e moi complicado ao mesmo tempo poder valorar si hasta que punto, bueno, pois esa interpretación pódese axustar, digamos, a, bueno, pois un pouco á realidade, non? Polo tanto, nada, o noso sentido do voto tamén vai a ser, bueno, a abstención pola complexidade que pode ter e pola falta de datos, porque sí, é moi extensa, pero bueno, hai moitas cousas que valorar que non temos, o Concello non temos capacidade para poder abordar un tema destos. Pasamos a votar este punto número 6, votos en contra, abstencións. Votos a favor. No se aprueba la moción por la abstención íntegra de la corporación. Pasamos ao punto número 7 da orde do día, que é dar conta dos expedientes tramitados ante a Valedora do Pobo. Pasa a comentar o punto a concelleira Pilar Martínez. Vou intentar ser breve porque a verdad que durante pois que, sei, 8 meses estivemos aí entre escritos que viñan mal e que non se recibían e tal, entonces vou intentar explicalo así brevemente. En principio, a Valedora do Pobo o ano pasado abriu 6 expedientes relativos ao Concello de Ribadumia, todos eles por solicitudes do voceiro de Somos Ribadumia. O problema que houbo, os primeiros expedientes, tendes aí numeraos pois, cales son e exactamente que era o que se pedía en cada un. Os primeiros expedientes, o primeiro recibiuse o 11 de marzo, sobre solicitudes que en teoría non se lle responderan, pois aquelo que se falou en distintos plenos sobre os semáforos de Barrantes, a mangueira aquela que traía agua pas atraccións do Tinto, que xa viña de todos os anos, o estado das sendas fluviais, como estaba o tema do grupo mixto, distintos informes que querían saber sobre a xuntanza de maiores, sobre a organización do evento da F7, as festas do Tinto 2018-2019 e aquelas reunións que tivemos coa EOXI de Pontevedra Salnés pola falta de médicos despois da moción que presentara o PSOE no seu momento e que ao final non se chegara ni sequera a debater no pleno. E despois deste chegou xa en maio unha segunda solicitude de información, que é ese outro expediente, o 2499, no que tamén se pedía, se unía ao expediente anterior e se pedía tamén a información sobre a xestión das multas de tráfico. Como vedes aí, todos eses expedientes e despois a reiteración, porque houbo varias reiteracións da Valedora do Pobo de que por qué non se lle enviaba a documentación, foron mandados a ese correo que tendes aí, arroba era eidolocal, secretaría arroba eidolocal, que é un correo que desde 2014 non está operativo. É dicir, cando ti recordarás, Pepe, cando entramos na corporación en 2015, aglutináronse todos os correos baixo o remate ribadumia.org e entonces todos estes correos quedaron inoperativos. Non sabemos por qué, de feito despois falouse telefónicamente coas oficinas da Valedora do Pobo e eles o que facían, claro, era remitir tanto o que eran os expedientes como as reiteracións dos expedientes e claro, aquí a situación no Concello era que saía en prensa que nos requerían, que nos requerían, que nos requerían e nós non tiñamos constancia oficial nin a través do mail, nin a través do registro de entrada do Concello, nin de ningún outro tipo desa documentación. Entonces aí houbo un cruce de que te pide, que non le das, que non era real, porque nós realmente non estábamos recibindo nada. Hasta que, creo que foi en junio, máis menos, Pois que se chamou alí xa unha vez de que pois bueno, saían dicindo que non lle facíamos caso e chamouse alí e entonces foi cando se aclarou este tema. Con eso xa iban, si non me equivoco, catro expedientes notificados, este é o terceiro, o 2904, o 12 de maio, fixádevos tamén que foi xusto tamén o primeiro 11 de marzo, 3 días antes de que pasara o tema do COVID e nos confinaran a todos, e durante os meses de marzo, abril, maio e junio, pois estiveron mandando os correos e os expedientes e os requerimentos sobre eses expedientes a ese correo de eido local. O cuarto tamén, como vedes, o 2930 tamén foi a eido local, e dos seis, como vedes, dos seis expedientes, catro foron mal enviados, por dicirlo de alguna maneira, desde a oficina da Valedora do Pobo. O que se fixo aquí, tan pronto como se tivo constancia de todos, incluso se lle remitiu un par de escritos dicíndolles que non se tiña recibido esa documentación, unha vez que o fomos recibindo, pois fóiselle contestando. De feito, se non me equivoco, foron durante eses 8 meses 13 escritos que se remitiron á oficina do Valedor do Pobo, contestando a todos os puntos bueno, que se solicitaban, é dicir, pois cando se deu esa información, pois nos plenos de xullo e de agosto, por exemplo, cando preguntaron tamén sobre o tema de si xa nos chegara os informes sobre o grupo mixto de tanto da Xunta como da Deputación como do Ministerio de Administracións Públicas. No momento que os tivemos, remetíuselle tamén a valedora e últimamente, a principios deste ano, este é o último que abriron, que foi en noviembre, a principios deste ano, cando foi aquelo que saíu en prensa de que nos declaraban os TIS, entonces, a ver, nós aí o que fixemos xa, porque claro, estaba respondendo a todos os escritos que mandaban. Cada vez que chegaba tardábanse 3, 4 días, é dicir, había un esforzo importante por parte do personal de administración do Concello de intentar responder o máximo posible, o máis rápido posible para que non houvese problemas. Entonces, non lembro ahora exactamente, penso que foi xa neste ano, a principios deste ano, remitiuse un escrito desde o Concello á Valedora do Pobo para pois, a ver por qué éramos hostís, cando realmente o que fixemos foi únicamente responder a todos os escritos e requerimentos que nos chegaron de forma correcta. Nese momento, o que fixeron, houbo unha chamada de teléfono, estivemos falando por teléfono, e claro, o que nos deron a entender que esas son pois como formas de escribir, é dicir, primeiro requiren, a segunda requiren e a terceira, que eles non sabían e desde logo non compartían o uso político que se lle estaba dando a este tema. Eles simplemente o que facían cada vez que nos mandaban a nós unha comunicación, tamén ña mandaban ao voceiro de Somos Ribadumia, porque é a forma que teñen de actuar por protocolo, pero que en ningún momento que son como formas de escribir, pois que te a primeira, a segunda, e que realmente que para nada, que nin íbamos ser hostís, nin nada. Entonces ahora mismo estamos pendientes de ter unha reunión, porque cando foi tamén este tema estaba a situación do COVID a principios de ano, un pouco despois das Navidades, un poquito mal, e de feito estaba incluso Santiago confinado. Entonces ahora estamos pendientes, tan pronto como a situación se relaje un poquito, de ter unha reunión xa máis formal con eles e, pois nada, simplemente pois aclarar nada, porque ahora mismo os expedientes están todos cerrados, non houbo ningún requirimento ni ningunha chamada de atención ao Concello en plan oficial, e simplemente pois eso, será unha visita pois formal por parte do Concello á valedora, pero sin máis, é dicir, para pois non aclarar porque está aclarado, pero bueno, para falar sobre este tema. Gracias, Pilar. Pasamos ao punto número 7.2, que é dar contas sobre a intervención de armas, que era unha pregunta que nos habías transmitido aquí nun pleno, Martín, que había unha asociación aquí en Ribadumia que, bueno, pois que de algunha maneira pois que tiñan que facer a inspección de armas en Vilagarcía, que eso, bueno, pois non era o máis cómodo nin o desexable para, sobre todo para os veciños e para esta asociación, non? Efectivamente fixemos a consulta bueno, coa Gardia Civil, é un problema máis ben de situación física, porque, bueno, pois sabemos todos que, bueno, pois o que era a Garda Civil túvose que ir para outro edificio. Ese edificio non soportaba o peso por metro cuadrado das armas, entonces digamos que se pedía vez para esa. para esas inspeccións en Cambados e a inspección pois se facía en Vilagarcía, non? Isto vai ser breve porque en canto, bueno, pois o novo cuartel pois este operativo, pois xa se vai a seguir facendo a inspección de armas aquí en Cambados. Pasamos ao punto número 7.3 da orde do día, que é o Día do Libro e Día das Letras Galegas, que tamén pasa a comentar a concelleira Mar Rei. Bueno, vamos a ver. Quero empezar a miña intervención deixando constancia de que non solo neste concello, sino, por desgracia, en todos os concellos e incluso por parte de calquera entidade, asociación ou organismo que queira programar unha actividade pública ou privada, a pandemia está condicionando moitísimo a organización e a programación de todo este tipo de actividades, que ademais a nós, bueno, pois nos veu a influir na celebración do Día do Libro deste ano 2021 e bueno, esperemos que non nos condicione tampouco para celebracións que están previstas para o verán e para o outono. Bueno, quero decir que a raíz sobre todo de unhas declaracións feitas na prensa 2 días despois da celebración do Día do Libro, que foi o 23 de abril, por parte dun concelleiro dun grupo político desta corporación que decía que o Concello de Ribadumia non había organizado nin feito nada para celebrar este día, bueno, decir que, bueno, non é tampouco exacto de todo. Sí que é certo que no propio día non se chegou a celebrar ningunha actividade, pero do cal, bueno, pois pido disculpas por se alguén se senteu, pois non sei, molesto ou defraudado ou así, pero esta actividade sí que estaba organizada, de feito, acompaña o que é esta exposición miña, si Pilar o tes por aí, para desmentir un pouquiño o que se decía nesa nota de prensa, que isto foi empezado a organizar xa por parte do equipo de biblioteca, coordinándose un pouco pois con esta concelleira, dende o día 22 de marzo de 2021, que empezamos xa pois a pedir presupostos de distintos grupos de teatro e de contacontos, porque a nosa intención era celebrar, coincidindo con esa data, algunha actividade centrada sobre todo nos nenos. Entonces aí vese perfectamente como foron chegando distintas propostas e tamén o martes, 3 días antes de celebración desta data, pois cerramos un pouquiño o que era a programación disto, co grupo de teatro Expresión Produccións. Aí consta tamén como se enviou o correo, tanto se me enviou a min como se enviou ao Departamento de Cultura. E a nosa intención, ademais, era facelo ao aire libre, facelo na Carballeira de Ribadumia. Esa semana, bueno, pois o tempo non acompañaba, o martes víase que iba a estar malo, e decir que, bueno, xa digo, pido disculpas, ademais asumo a responsabilidade de que por un problema que lamento profundamente, non se puido ou non se chegou a colgar no que eran nas redes sociales do Concello por un problema técnico que nos está ocurrindo incluso tamén co que é no traslado dos datos COVID, pero xa digo, no con isto que de que fora técnico, asumo totalmente a responsabilidade de que non se anunciara debidamente. Decir tamén, aproveitar que o que é a actuación, evidentemente, segue en pé, está contratada, e que a intención deste equipo de goberno e desta concellería é levala a cabo ahora coincidindo co Día das Letras Galegas, que ademais o que é a temática do contacontos pois se presta tamén ao que é este día de exaltación da lingua galega e do libro en galego, e estamos pois eso, coordinándonos cos que son os responsables do grupo Expresión Produccións para acordar unha data. Tiñamos fixado, estuve esta semana na biblioteca, facelo o venres 14 de maio. Resulta que para a semana parece ser que volva a estar outra vez unha semana malísima, entón igual o temos que pospoñer para celebrar pois o 16 ou o 17, xa digo, en datas o máis próximas posibles ao que é a celebración do Día das Letras Galegas. Eso, xa digo, pedimos disculpas, pido disculpas personalmente. E enlazo xa tamén co dar conta de os actos que este equipo de goberno, que este concello vai a organizar con motivo dos Días das Letras Galegas 2021, que se celebrará o próximo luns 17 de maio. Reitero, estános condicionando moitísimo o que é o tema das restriccións polo tema da COVID. Esto, evidentemente, xa levamos pois semanas organizando estes actos e vendo que se podía facer. Fai cuestión, de feito, o 20 de marzo, ademais, cando estábamos preparando o día da celebración do libro, Ribadumia estaba nun nivel medio alto de risco. Ahora, afortunadamente, baixamos, pero estáse vendo por concellos limítrofes que a situación pode variar en días e ao mellor tes organizado algo pois público, presencial, con todas as medidas de seguridade, pero as restriccións igual che obligan a pospoñelo. Entón, ante esta incertidume que temos todos e que estamos sufrindo todos, o Concello de Ribadumia o que ten programado para o Día das Letras Galegas é unha presentación en Facebook, en as redes sociais do Concello, sobre a autora a que este ano se homenaxea por parte da Real Academia Galega, que é Xela Arias. Se me permitides, vou a facer, aproveitando ahora mismo o pleno, un pequeno percorrido polo que é o seu currículum e a súa vida. Decir que Xela Arias foi poetisa e tradutora, naceu o 4 de marzo de 1962 e faleceu no 2003, moi noviña. Era licenciada en Filosofía Hispánica e pasou a maior parte da súa vida en Vigo, donde chegou a ser un referente do mundo editorial e da poesía de muller. En 1980 fundouse Editorial Xerais, onde traballou como correctora e asesora lingüística durante 10 anos. Entre a súa obra, que evidentemente non é moi extensa pola vida tan corta que lamentablemente tivo, decir que se deu a coñecer en 1986 con Denuncia do Equilibrio, que foi finalista do premio Losada Diéguez. Tamén foi finalista do premio Esquío con Lilis en Pistolas, un libro que aínda hoxe permanece inédito. Posteriormente publicou Tigres coma cabalos no ano 1990, Darío e Diario no ano 1996 e Intempériome no ano 2003. Ademais participou en libros colectivos como Palabra de Muller no 92, Rosalía na Palabra de 11 poetas galegas no 97 e Daquelas que cantan, Fundación Rosalía de Castro do ano 2000. Como tradutora, que é un aspecto moi interesante ademais da súa obra, traduciu ao galego numerosas obras e foi premio de traducción Ramón Cabanillas. Tamén colaborou en diversas publicacións e recitais poéticos. Bueno, eso en canto ao que vai a ser unha presentación para darlle a coñecer a todos os veciños e veciñas de Ribadumia un pouco a figura de Xela Arias. Despois tamén na biblioteca municipal hai unha exposición de obras que aparte o público, bueno, os usuarios da biblioteca poden pois levar para a súa casa para coñecer un pouco máis a obra dela, e tamén se fará un mural sobre a súa biografía. Como dixen antes, faremos coincidir a celebración do contacontos que estaba previsto para o Día do Libro coa Semana das Letras Galegas, e tamén se vai a programar unha reproducción en streaming da cal o Concello de Ribadumia, xunto con moitos outros concellos da provincia de Pontevedra, é patrocinador. O ano pasado xa este mesmo grupo realizou tamén esta programación, porque a situación naquel momento era de peche total, estábamos confinados e non se podía facer outra cousa. Entón este ano, bueno, pois, é unha produción, a verdade, de moita calidad e ante eso, ante a incertidumbre do que pode estar e como pode estar a situación no día 17 de maio, porque tampouco cando programamos isto sabíamos moito como iba a quedar, ou si estado de alarma sí, si estado de alarma no, si se iba a prorrogar, se non se iba a prorrogar, pois decir que terá lugar pois esta reproducción en streaming. Por si, bueno, o tendes aí, ademais, decir que, bueno, que está presentada por Fátima Prego, que é unha reporteira da Televisión de Galicia, cantante de Panorama, que vai actuar o grupo Onte Hoxe, que é un pouco o que organiza estas actividades, e que interverán tamén, bueno, pois, desde actores famosos como Luis Iglesias, a Francisco Alonso, Mariña Area, que lerá unha poesía, ou Carlos Lluch. Terá unha duración aproximada de uns 60 minutos. E bueno, este é un pouco o que o Concello de Ribadumia ten programado para a celebración deste Día das Letras Galegas 2021. Decir que, bueno, que nos sumamos deste xeito, non como a nós nos gustaría, que nos gustaría facer, bueno, pois algo máis presencial e donde a xente ao mellor se implicara un pouquiño máis, salvo que esa actividade cos nenos. Decir que bueno, nos sumamos a esta xornada festiva, que entendemos que aparte de ser festiva, tamén debe ser de reflexión e un pouco reivindicativa, para facerlle ver á xente un pouco pois a situación da lingua galega na actualidade, que está, bueno, pois vemos que decaendo un pouquiño o seu uso, sobre todo entre as xeracións máis novas, entre rapaces, adolescentes, e que eso nos faga reflexionar que, vamos, un pobo identifícase sobre todo pola súa lingua e pola súa cultura. E debemos de traballar todos, desde as administracións hasta as familias, as escolas, para que a lingua galega pois se revitalice, non caia no esmorecemento e no esquecemento, e que independentemente de que o 17 de maio se celebre por parte de moitos colectivos e moitas administracións para conmemorar as letras galegas, realmente o Día das Letras Galegas debería de ser todos os días do ano. Nada máis, moitas gracias. Gracias, Mar. Pasamos ao punto número 7.4, que é dar conta sobre os trámites para a reclamación da fibra óptica no Concello. Ten a palabra tamén a concelleira Pilar Martínez. Gracias. Hai dun tempo para cá estáse percibindo certo descontento no que é a extensión da fibra óptica no noso concello por parte das empresas que antes nomeaba Pepe, fundamentalmente Telefónica, tamén R, no concello da fibra óptica. Para poñernos un pouquiño en antecedentes, o primeiro plan de despregue da rede de fibra óptica que Telefónica de España presentou aquí neste concello foi a mediados do ano 2018. Nese despregue inicial, que tiña un nombre como PVAC 2017, o que se pretendía era empezar por unha serie de puntos nos que, bueno, de lugares nos que eles pretendían darlle pois fibra óptica a 961, o que chaman eles unidades inmobiliarias, que non quere dicir nin casas, é dicir, pode haber incluso terrenos, pode haber baixos comerciais, son o que eles consideran unidades inmobiliarias. E aí, nese primeiro despregamento, pois estaban as entidades singulares que lle chaman eles de Caponiñas, Couto Arriba, Escusa, Freixo, Rabadeiro, Mosqueiro, Barreiro, Cruz, Mamuela, Puxafeita e Barroso. A execución prevíase entre marzo de 2018 e decembro de 2020. E todo eso era pois baixo unha subvención que viña da Unión Europea, dos fondos FEDER, para estender as redes de banda ancha ultra rápida a esas entidades singulares de poboación durante ese período. En teoría, ese plan está feito, estaba acabado e 2 anos despois, en maio de 2020, presentaron un novo plan de despregue, tamén Telefónica, novamente, tamén baseado en fondos europeos, no que neste caso se pretendía dar cobertura a 501 unidades inmobiliarias e aí xa tiñan ese nombre que vos dicía antes, dividírono en dúas fases. Por un lado sería o PVAC 2018, que daría cobertura de fibra óptica a 114 unidades na entidade singular de Leiromeán, en Leiro, e despois sería o PVAN 2019, que xa sería máis en máis lugares, concretamente na Bouciña, Casal, Muíños, Molinos Nuevos, que Muíños Novos, Casal, Bouza, Revolta, Rial, Piñeirón, Puente Arnelas, Xesteira, Sisán Gándara e Lomba. Como vedes, está distribuído fundamentalmente na zona de Lois e tamén colle Besomaño, algunha zona de Ribadumia e algunha de Sisán. Como vos dicía, neste segundo plan de despregue acadaría 501 unidades inmobiliarias. Este plan ten período de execución hasta o 31 de decembro deste ano 2021 e tamén, lógicamente, está financiado con fondos da Unión Europea. A sorpresa deste equipo de goberno foi cando empezáronse con este segundo plan 2019, PEVAM 2019, que corría a extensión hacia a zona de Lois e pois empezamos a recibir queixas de que pois hai veciños da zona, e máis, como vos dicía no pleno anterior, que a fibra óptica pasa por diante ou por riba das súas propiedades e non tiña maneira de conectarse a fibra. E despois outros veciños que se empezaron a queixar porque pois resulta que quedaban fora máis menos desa cobertura. Entonces puxémonos en contacto en varias ocasións, tivemos incluso unha videoconferencia con representantes de Telefónica, distintos representantes de Telefónica, e temos unha serie de correos tamén que vedes aí, nos que nos explicaban cal era a situación, os lugares outra vez que estaban pendientes de execución. Ese correo, eu non o vexo aquí, é de xaneiro, ese que tendes aí, donde pois se dicía que xa daban unha cobertura a 1000 e pico unidades aquí no Concello de Ribadumia, e claro, é dicir, non cadraban as cousas. Mirando e repasando, resulta que nos topamos coa triste sorpresa de que eu non sei, igual non se ve aí moi ben, aquí, nesta zona, bueno, non se ve moi ben. Arriba hai unha liña, unha cruz roja, e máis para alí abaixo á esquerda hai unha cruz amarilla, que son xustamente zonas do PEVAM 2017 que pois nos dicían neses correos que nin nese momento se lles deu cobertura, cando en teoría tiñan que estar cubertas, e, por exemplo, a da Aspa Roja inclúe toda a zona do Freixo, a Regueira, que son os que ahora mismo terían que ter xa desde 2018 fibra óptica e están sin ela, e a Aspa amarela é na zona de Sisán, que tamén nin teñen, nin en principio vai estar previsto que lla dean. Ante isto, desde este equipo de goberno o que se fixo foi elaborar pois, un pequeno informe por parte dos servicios técnicos. Fixádevos, non se ve moi ben aí no mapa, eses son os distintos PEVAM, as distintas actuacións que foron levando, e o que fixemos foi pois aglutinar todas esas queixas que nós sabíamos, porque ou mandaran mails ao concello ou porque pois, os distintos concelleiros recolleron pois as necesidades da xente que se queixaba, e o que fixemos foi pois empezar a recibir as queixas, a darlle forma escrita e a remitirllas a Telefónica. Si vos fixades aí, ahora mismo hai 21 xa presentadas, casi todas, como vedes, se aglutinan alí arriba, que é a zona da Regueira, Vente, Leiro-Meán. Hai unha en Lois, tamén unha reclamación xa presentada en Lois, hai dúas en Casal de Arnos e no Freixo, hai 4 en Sisán e outra nos Coutos. Son as 21 que hai ahora mismo. O que se pide desde este equipo de goberno é que todos nós, é dicir, aparte que lle deamos a publicidade pois ahora pois nas redes ou de maneira xeral para coñecemento da poboación, seguir pois recollendo máis firmas e máis instancias de veciños que queiran ou que se vexan prexudicados por esto para reclamarlle a Telefónica. Entonces, intentar sumarlle, é dicir, Martín, ti sabías de casos en Sisán, intentar sumarlle pois a esas 21 reclamacións que xa están rexistradas no rexistro de entrada do Concello, pois todas aquelas todos aqueles veciños que vos saibades ou que corrades a voz de que presenten aquí as reclamacións que nós llas facemos chegar a Telefónica, para ver si somos capaces de facer forza nese sentido, sobre todo neses lugares que xa nos dixeron que pois xa non hai. Gracias, Pilar. Bueno, vamos a pasar, antes de pasar ao punto número 8, que é rogos e preguntas, facer unha pequena aclaración que era para dar conta, pero xa estaba o pleno convocado, que é en torno á festa do viño tinto. E, bueno, que bueno, realmente chegouse a un acordo coa Asociación de Catadores e tamén coa propia organización de, bueno, de algunha maneira ter presencia, aínda que as circunstancias pois non nos apoian moito, pero sí poder ter presencia coa festa do viño tinto e poder levar a cabo pois en principio as catas, non? Polo tanto, bueno, nada, simplemente esa aclaración. Íbamos a ter unha reunión tamén cos concelleiros, pero bueno, antes de para aportarvos e para darvos tamén, digamos, esta información que, bueno, pois de algunha maneira, pois xunto coa asociación de valedores e tamén coa propia organización, pois se chegou a un acordo. É importante ter presencia da festa do viño tinto, porque eso é un patrimonio que temos aquí no Concello de Ribadumia. Xa o ano pasado as circunstancias non nos permitiron, este ano a intención é, pois eso, promover as catas e si é posible, bueno, levalas a cabo, porque estaremos un pouco en función das autoridades sanitarias, porque tamén dependemos do número de casos que poida haber aquí no Concello que nos poden limitar ou non limitar, pero en principio vamos a promover, por suposto, as catas a partir bueno, da recollida de viños, despois as posteriores catas, que se empezarán dende o 14 de maio e se terminará o 3 de junio. Pasamos ao punto número 8, que son rogos e preguntas. Algunha aclaración ou algunha pregunta? Martín? Sí, gracias, boas noites outra vez. Vou a facer un par de rogos disfrazados de agradecimentos, disfrazados de rogos, evidentemente. Teño que agradecerlle a xestión feita polo asunto da intervención de armas, aínda que non acabo de entender exactamente a que se refire cando lle informan á Guardia Civil que por motivos de peso non se poden almacenar as armas. O único que pretendíamos era que se xestionase ou simplemente que se presentase un escrito ante a Guardia Civil reclamando que a intervención se trasladase a Cambados, ao sitio onde está, dotando un pequeno depósito para as que teñan que ser guardadas alí, que non é unha gran inversión ni unha gran estancia donde haixa que almacenar uns kilos que poidan provocar o derribo do edificio. O desplazamento a Vilagarcía e a masificación da xente que vai alí pois provoca eso, un malestar sobre os que estamos, entre os que me incluyo, obligados, porque non é unha cousa voluntaria, se temos que ir obligatoriamente, con un período determinado, igual que se foses a ITV do coche hai que levar as armas. Me gustaríame tamén que si o Concello fixo esa xestión, que o fixera mediante un documento que poida chegar aquí e dicirnos aquí está, presentado en tal fecha ante a Guardia Civil ou ante a Delegación de Goberno ou ante quen corresponda. Informarse por unha chamada telefónica está ben, agradecémoslle, de verdad, que se haya molestado, pero queríamos un pouquiño máis, chegar un pouquiño máis alá. Tamén queríamos agradecerlle, así improvisando, e xa que nos informa do das catas do tinto, pois que este ano por fin se leven a cabo, e que non nos pase como ano pasado, e poñernos á súa disposición. Conte con nós para o que faga falta. Tampouco queremos que se desboque a organización, porque as circunstancias non o permite, que se faga dentro do posible o mellor que se poida, pero con moderación e sin desbocarse, como digo, e que conte con nós para colaborar no que fagamos falta, en organización e ou no que o goberno de Ribadumia estime conveniente. O ofrecimiento fágollo en público e en serio, ademais. E despois xa, a parte que menos me gusta de todos estos, cabrearme. Pois voume ter que cabrear, porque naquel último pleno, empezando polo final, naquel último pleno que fixen unha alusión a que se estaba facendo en canto ao da fibra e todo isto, pois a contestación foi taxante e cortante. Eso non é competencia do Concello. E resulta que pero estamos, hoxe veñen aquí a expoñer un punto no dar conta donde me din que buscan si san a xente esa que está protestando, tráenos aquí instancias para presentarlles a Telefónica, o sea que levamos máis de un ano posiblemente traballando neste asunto no Concello, equipo de goberno, non sei exactamente quen está destinado a este tipo de cousas. E resulta que sí se está facendo algo, e cando o Partido Popular ou calquer outro partido pregunta por cuestións relacionadas coa vida común e que lle interesan a todos os veciños, os que tamén nos representamos. Aquí os veciños de Ribadumia non só están representados por independientes de Ribadumia, todos, Pepe, Enrique e nós, estamos aquí en representación de todos. E lle pediría que nos tomase máis en serio. Si nos facemos esa pregunta e me din, nos, eso non é competencia nosa, resulta que hoxe veñen aquí cun informe detallado dos pasos que se están levando a cabo, e ademais estánme reclamando a min que aporte todas esas reclamacións de veciños que me fixeron a min. Vouno facer encantado. E alégrome moito e quero incluílo no agradecemento, que se preocupen por eso, pero que non me digan un día que aquí non estamos facendo nada porque non é competencia do Concello. Eso bótalle a culpa a Aznar, que foi o que privatizou Telefónica, non sei quen privatizou R ou o resto das compañías, pero ese tipo de salidas de pata non me gustan nada, cabréame. E levaba un día hoxe acojonante, levanteime ás 7 e pico da mañán e levaba un día acojonante hasta ese momento que me acabo de enterar de que o que me informaron no último pleno era unha coña, unha tomadura de pelo e un insulto á oposición e aos veciños que representamos. Podo contestar? No. No, termina. Non eres No, non rematei, estou no uso da palabra, no. Bueno, a mí preguntas, se me preguntas podo contestar, eu contéstoche. No. Sigo coa última e xa corto, non quero estenderme demasiado porque non me convén. No pleno do día 3 de marzo, ao que eu non puiden asistir por asuntos que non veñen ahora a conto, sí que o puiden ver despois no Facebook, o malamente que puiden entender do asunto. Ramiro trasladaba unha pregunta sobre o entorno do colexio de Sisán e do pabellón, sobre que se iba a facer alí, que estaba previsto facer co palco. Eso foi un xoves. O alcalde contestoulle: bueno, eso é complicado, estámoslo estudiando, hai que facer unha cata, xa veremos o que se fai, aunque vai a ser difícil mantelo. O sea, o xoves pola noite había unha previsión de que pudera ser ou non pudera ser, pero o viernes pola mañá xa estaban derribando o palco. O alcalde non o sabía, ou simplemente, volvo a dicir, nos toma de broma, se rí de nós. Non estamos dispostos a aceptar ese tipo de comportamentos. Si o sabía de verdad, non vou a calificar o asunto. E se de verdad non estaba enterado, pois dígao de outra forma. Non o sei, paso ya a concelleira que estaba aquí presente, a concelleira de Obras, paso ya a concelleira a palabra e que ela diga o que sepa. Pero non nos tome por tontos, non nos vacile desa maneira. Hai que ter un poquiño máis de seriedad. Creo que é a primeira vez que me poño neste tono, pero, por favor, teñan conta, usted goberne, non somos contingentes, pero usted é necesario, usted goberne que usted é o alcalde. E pídollo a todos, que goberne para todos, e que teñan conta a intervención da oposición neste concello con un mínimo de amplitud de miras, nada máis, non lle pido máis nada, non lle digo, cada vez que presentamos algo aquí, parece que estamos facendo o contrario do que pretendemos. Cada vez que temos unha iniciativa buscando algo interesante para os veciños, o equipo de goberno parece que o mete no caixón. Creo que eso xa lle dixen outra vez. E eso non é o interesante. A veces cortámonos en presentar cousas cando sí son interesantes para que precisamente non as pisen. Creo que lle dixen outra vez tamén, si quere presentamos por privado, porque se o facemos en público, parece que xa están destinadas a morrer na papelera. O único que lle rogo é eso, que nos tome un pouco máis en serio. Moitas gracias. Gracias, Martín. Querías contestar algo? Se me deixas. Sí. A ver, ti tiñas un día acojonante desde as 7 que te levantaches. Eu acosteime ás 8, perdón, ás 9. Dicir, eu esa hora aínda estaba traballando. E tamén tiña un día acojonante hasta ahora. Mira, vamos a ver, o que se falou no outro pleno e o que vinde reclamando desde varios plenos, varios rogos e preguntas aquí, e haberá que tirar de hemeroteca ou haberá que tirar de actas, non o sei. Non é competencia ao Concello e eu sigo mantendo. Chegastes a dicir aquí que o Concello investise en estender a fibra óptica, que non é o mismo que se está facendo ahora. Unha cousa é que o Concello teña que levar a fibra óptica a donde non a leva Telefónica, que era o que estaba pedindo, e outra cousa moi distinta é intentar apoiar aos veciños nas súas reclamacións. Eso sí o podemos facer. E é competencia do Concello, claro que é competencia do Concello defender aos veciños. Outra cousa moi distinta, que por eso saíu o de que Aznar foi quen privatizou, eu a min nin R, nin... me dá igual, pa aquí e pa aquí, me dá exactamente igual. Entonces, o que se che contestou no último pleno foi a eso. O que se está facendo é falando con Telefónica, como vos expliquei, para ver como podemos reclamar que ao mellor esas cousas que tiñan que estar feitas non están feitas, pero o Concello terá que dirixirse, o que falábamos na comisión informativa do martes, terá que dirixirse á Xunta, á Comisión Nacional de Telecomunicacións, ao Goberno de Madrid, ao Goberno de Europa, si por casualidad esa subvención que veu para acabar a zona do Freixo en 2017 resulta que se cobrou pero non se fixo o traballo, é dicir, o Concello que terá que ir por aí. Ahora, o Concello que non pode, nin ten competencia, é para estender a fibra óptica. Eso era o que che quería contestar eu, polo que me toca a min. Ah, por certo, e eu non che exixín que reclames si presentes, é dicir, inviteivos a vos, igual que fan os meus compañeiros, a falar cos veciños para que veñan aquí a presentar. Por qué? Porque cantos máis fagamos forza, mellor. Pero si queredes ben, se agradece, e se non queredes tamén. Gracias, Pilar. Bueno, Martín, eu creo que en canto á xestión de armas o robo eso, bueno, pois nada, nos fixemos a xestión, se quixeras que o fixésemos por escrito, tamén o podemos haber feito por escrito, non cabe ningunha duda, pero que fixemos a xestión e que plasmamos aquí, eso é unha realidade. En canto á fibra, bueno, xa Pilar, bueno, fixo aí unha aclaración. O Concello de Ribadumia non ten competencias para isto nós si temos competencias para estar ao lado do veciño, para apoiar a xestión e sobre todo para poder, o traballo que estamos facendo no Concello é poderlle trasladar ás administracións que conceden as subvencións ás operadoras para que fagan o traballo ben feito. O que non pode ser, porque ademais nós non temos competencias nin temos esa capacidade para poder facer ou para poder resolver esos problemas, pero sí o que queremos precisamente é recoller o maior número de escritos posibles para contrastar as respostas que de algunha maneira nos poden dar e ao mesmo tempo a quen lle conceda subvencións a esas operadoras, pois que o teñan en conta. O que non pode ser é que percibimos que no ano 2018 que hai unha zona que pois pode abarcar a zona de Ribadumia, pode abarcar a zona de Leiro e que pode abarcar a zona de Lois e que eso tería que estar pois coa chegada da fibra óptica e resulta que hai vivendas que resulta que non teñen a fibra óptica e van saltando pois unhas casas e outras non. Eso é a realidad. Non? Entonces, nós o que temos é que buscar a maneira e a parte documentar para podernos dirixir ás administracións competentes e poderlle trasladar precisamente esas incongruencias, esa falta de coherencia por parte destas empresas que están a desarrollar os proxectos da conexión da fibra óptica. Ese é o traballo que nós estamos a facer. Evidentemente, ahora mismo hai unha persona a disposición dos veciños para poder facer estas xestións, porque estas xestións, claro, a veces se trasladan, pero despois hai que concretalas. É dicir, isto para chegar á administración hai que chegar cunha base e dicir, mira, estos son un número de vivendas que realmente tiñan que estar con fibra óptica e resulta que estas vivendas non teñen fibra óptica. E aparte as contestacións que nos poden dar por parte de Telefónica ou dos operadoras que poidan ser. É dicir, pero sí está claro que o Concello non temos esa capacidad pa poder resolver todas as problemáticas de fibra óptica porque nin temos nin é a nosa competencia e aparte hubo administracións que lle deron unhas subvencións a esas empresas para que fixesen o traballo que nós deducimos que está sin facer. Alguén terá que dar unha explicación. Non é o Concello de Ribadumia quen ten que dar unha explicación. A explicación terá que dar pois a Xunta de Galicia, o Ministerio de Industria, é dicir, alguén que conceda esas subvencións para ese traballo. E despois en canto á festa do tinto ou en canto a, perdón, en canto a, bueno, a esta obra que fixemos en Sisán, nós nunca engañamos, Martín Eso podes estar seguro que o que dicimos o dicimos con coherencia, sin tomarlle o pelo a nadie, porque solo faltaría. Cando eu detecte que eso é así, nós nos marchamos, porque solo faltaría eso. Entonces, sí é certo que hubo un pleno, Ramiro sí que fixo esa pregunta aquí en pleno, e lle contestamos coa verdad. Eso que estás dicindo ti non é de todo certo, porque sí é certo que se empezaron esas actuacións ou se empezou alí aquela obra, pero se empezou en todo arredor. A obra a que te refires ti, a retirada do palco, eso foi uns días máis tarde, aproximadamente uns 6, 7 días máis tarde, pero non foi xusto nese día. E aparte, como che dixen, é dicir, non somos nós quenes temos que tomar a decisión de si se retira, si se quita, si se derrumba ou non, se non son os técnicos competentes para eso. E se queres informes, pois se poden axuntar algún informe, que non hai ningún problema, porque eso llo transmitimos á empresa que fixese un informe, que fixesen fotos precisamente de toda esa actuación. Pola miña parte nada máis, é dicir, pero eu quero que salgas coa conciencia e coa tranquilidade de que este equipo de goberno e eu personalmente non engañamos neste caso a oposición, neste caso ao Partido Popular, neste caso a súa persoa ou a de Ramiro, para nada. E aparte, creo que foi unha actuación que quedou ben, creo que foi unha actuación que quedou ben, unha actuación necesaria alí na parroquia de Xisán, e, bueno, según nos están transmitindo os veciños, pois hasta parece que, bueno, que en sí a actuación, pois que mellorou moito o entorno. Por lo tanto, hombre, estamos contentos, e si hai algún matiz, pois se aclara que non hai ningún tipo de problema, pero nunca pensando en que nós podemos, de algunha maneira, menospreciar a oposición, baixo ningún concepto, Martín, eso podes estar tranquilo que non é así. Sí. Gracias. Pilar, non dixen que exixiras que tiñamos que traer aquí nada dos veciños, senón dis que reclamas de nós, o sea, reclamara a opción, a palabra, a ambigüedade dos términos, como di Mar, vamos a ter que usar máis o galego todos os días, e creo que usamos bastante neste pleno, por lo menos 100%. Hai que ter un pouco de amplitud de miras, e eu cando me refiero a eso, quero decir, abre o abanico e non te cerres, por favor. E cando dixen o tema de que está facendo o Concello con relación á fibra óptica, eu en ningún momento dixen que o Concello ten que gastar os cartos ou invertir en tirar fibra óptica. Digo, que tipo de actuacións, que creo que foi así que o dixen, que tipo de actuacións está facendo o Concello en relación a eso. Isto que hoxe vos puxeches aquí son actuacións que estades facendo en torno ao tema da fibra óptica en Ribadumia. Pois xa che digo, abre o abanico e iranos mellor a todos. Non te centres en acusarnos como fixeches no último pleno, sí. Non te, bueno, en fin, non nada máis. Por certo, o tema do palco, Mar ten que sabelo. Mar, sábelo, o jueves foi 3 do 4, 4 do 3 estábamos neste pleno e o alcalde dixo que había que facer unha cata e o día seguinte derribouse. Gracias, Martín. Non vou a incidir máis na cuestión. Eu creo que se queres informes técnicos están á túa disposición. Bueno, nada máis. Eu creo que te creo que no, pero non se trata de eso, non se trata de eso, Martín, non se trata de eso. Trátase de que nós, este equipo de goberno nunca engaña. Eso podes estar absolutamente aparte respetamos. Bueno. Sí, no, estás confundido, estás confundido. Eu pasei por alí. No, Martín. Martín, estuven alí. Martín. Bueno. Sí, Mar, Mar quere que enseñe unhas fotos que demostran como estaba e por qué. Que xa o sei, que quero dicir que o alcalde dixo que se iba a hacer unha cata máis cata nos próximos días e ao día seguinte empezouse o derribo. Non había cata posible. Mira, digo que si xa o sei, pero si que me ides a contar a min? Si estaban os paus tirados no chan, si era un peligro para os rapaces. Si che digo que está ben tirado, ou que che digo que hai que tomar Martín. en serio cando fan as preguntas, pero que me estás enseñando? Si te estou dando razón. Quero che dicir que se o alcalde di un día eso vaise facer unha cata, unha proba, que sea verdad, e que o día seguinte ás Pero que non empecen co derribo. Simplemente quixen dicir eso, pero nada máis. Martín, A obra paréceme cojonuda, está ben. Martín, pero ese é a proba. Bueno, non vamos a incidir máis no tema. Algunha aclaración, Pepe, preguntas? Sí, bueno, a ver, eu teño dúas preguntas. Bueno, antes que nada felicitar ao equipo de goberno pola iniciativa en torno ao tema da fibra óptica. Eu sempre digo que os concellos asumen competencias impropias a diario. Esta é unha máis. Obviamente non vai a empezar a tender fibra óptica ao concello, pero sí que poñerlle os puntos sobre as íes ás operadoras pois é un servicio ao cidadán e animamos a que se siga por esta línea e que, bueno, pois si o caso sangrante de que as operadoras non cumplan co que se lles exixe nunha subvención, que ejecutan unha obra e non dan o servicio que tiñan previsto, bueno, pois que se sepa e que se trate de corrixir, veremos si dá resultado. Eu teño dúas preguntas. Unha é, bueno, hoxe vimos que o presidente da Xunta declaraba, decía que empezamos co fin do estado de alarma empézase unha lixeira apertura, bastante en algúns ámbitos, un pouco menos en outros. O Concello de Ribadumia, polo de ahora, está nunha situación bastante boa, aínda que, como decía antes a compañeira Mar, en calquera momento podemos empeorar, sobre todo vendo o caso de Cambados, que está aquí ao lado e que todos sabemos o tráfico que hai de veciñas e veciños indo e vindo, e, bueno, que dentro dunha semana podemos estar ou 15 días confinados de novo, pero bueno, esperemos que non. Quería saber que se ten previsto facer co centro de día, si se ten previsto a súa reapertura, si se ten prevista a súa reapertura a medias, si se ten previsto, en caso de que se reabra, que conte con todos os servizos, por exemplo, o transporte que ten, si, porque claro, sabemos que bueno, pois que un traballador acuda a unha casa dunha persona maior que ten o seu risco, en fin, si todo eso está previsto e xa que ahora eu creo que a inmensa maioría da xente que pode ser usuaria dese centro debería estar vacunada, debería, dentro do lóxico, do normal, entendendo que un traballador ou traballadora dun servizo que está en contacto con persoas de risco, como pode ser un servizo destes, tamén debería de ter acceso a unha vacuna ou eso, como si eso se ten contemplado, e, bueno, en definitiva, saber que se vai a facer co centro de día. En segundo lugar, pois tamén tivemos noticias estes días de que pola prensa, polos medios de comunicación, de que a Consellería de Educación da Xunta de Galicia ten previsto facer en Vilalonga, creo que era, unha actuación de mellora de cubertas, creo que por un valor de 370 e tantos mil euros ou algo así. Eu quería saber si o Concello ten noticias de que a Consellería vaya a executar a intervención que ten pendiente no CPI, e saber que hai de eso, porque, bueno, por un lado a min exráñame que se estén anunciando a bombo e platillo certas intervencións e que por outro lado Ribadumia siga pendiente con un tema que nos ten realmente bloqueados, porque hai unha serie de asuntos pendientes en cuestión no entorno do CPI, que como todos sabemos son tamén pois, é como un pequeno puzzle. Si non se fai A, pois non se pode facer B, si non se pode facer B, non se fai C. E aquí estamos empantanados con isto e bueno, a min chócame, en certa medida oféndeme, moléstame que se vexan que se van a iniciar obras, incluso xa dicían que para este verán, esta noticia en cuestión, esta intervención en Vilalonga vai a ser este verán, e aquí, de momento, eu non teño noticias nada, era por saber si se sabe algo sobre eso e nada máis. Gracias. Gracias, Pepe. Bueno, en canto ao centro de día, bueno, eu creo que o Concello de Ribadumia, a medida que bueno, pois vayan pasando os días, é dicir, habrá que ir restablecendo os servicios, non? Eso non quere dicir que haxa que estar atentos, digamos, bueno, pois ao posibles contactos que poidan xurdir ou o número de casos que poida haber. Efectivamente, agora o Concello de Ribadumia, pois estamos a día de hoxe, pois temos oito casos, pero sabemos que aquí o mismo podes ter cero que. Sumar un número de casos importante, non? Entón, bueno, eu creo que son decisións que hai que ir tomando no día a día. O centro de día é algo importante para o Concello de Ribadumia, hai que, bueno, pois as persoas que van ao centro de día e os monitores pois tamén teñen que estar vacunados, por suposto, eso é algo importante, pero eu creo que son decisións que hai que ir tomando, pois eso, pouco a pouco, en función das circunstancias. O que si está claro é que os servicios hainos que ir restablecendo e iso vai a marcar un pouco pois o número de contaxios que poida haber no concello, incluso na comarca e incluso en Galicia, porque bueno, pois de algunha maneira pois estamos atentos ao que nos indiquen as autoridades competentes nesta materia. Sí. Solo unha aclaración, que é unha aclaración que creo que é importante. Que esteas vacunado, tanto os traballadores como os usuarios, non quere dicir que non vaias a padecer a enfermidade. É dicir, padecerala en menor grau, si queres, con menos consecuencias en teoría, pero eso non quere dicir, é dicir, que os usuarios estean vacinados non quere dicir que non poidan padecer a enfermidade, nin tampouco os traballadores. E despois, en canto á pregunta número 2, Pepe, que, bueno, da Consellería de Educación, bueno, que efectivamente a mellora de cubertas pois en Sanxenxo, pero o proxecto de aquí de Ribadumia, que estaban en torno a 870.000 euros, a idea o que se nos transmiteu era que en junio que empezaban as obras. Vamos, eso aparte estaba presupuestado, aparte estaba no presuposto da propia Xunta de Galicia, polo tanto nós non temos ningunha nota de que poida pasar o contrario. Para o Concello de Ribadumia esa actuación é importantísima, polo tanto hai que levala a cabo e según nos transmitiron no seu momento, en junio era cando iban a levar a cabo pois esa actuación, polo tanto vamos, non podemos pensar xa de outra forma, porque esa é unha necesidade importantísima para o Concello de Ribadumia e para o Colexio Público Julia Becerra Malvar. Se me permite un rogo, pois, ben queda explicado o caso do CPI. No caso do centro de día, entendo que a situación está en veremos, con certo peso, porque a situación é complicada e é cambiante. Si quero rogar e insistir en que se teña en consideración a apertura do centro de día en canto se poida, por eso dicía o das vacunas, porque efectivamente a vacuna non che evita ser inmune, e sobre todo tampouco che evita ser portador do virus, entonces, bueno, pero entendemos que si se vacunou prioritariamente a grupos de risco é porque están máis protexidos, obviamente, que con vacuna que sin vacuna. E quero incidir en que é importante a apertura porque a calidade de vida das persoas usuarias do centro de día, cada mes que pasan fora do centro de día, cada mes que pasan sin actividade que se desenrolla no centro de día, influye moi negativamente bueno, na súa calidade de vida, no seu estado, sin andar con medias tintas, na súa esperanza de vida, porque un adulto maior encerrado na casa con esta situación da pandemia, sola, sin casi contacto con ninguén, bueno, non sei que será mellor, si evitar un risco mínimo de posible portador dun virus que poida facerche unha afección leve, que o que está pasando en moitas situacións, que está a xente metida na casa e corre un risco gravísimo de empeorar cando non xa están empeorando. Entonces, nada, deixar eso presente de que se teña en conta e nada máis. Vale, nada, <clears throat> eso, o que dixen antes, non? É dicir, eso depende de moitas cuestións, e eso é unha decisión que hai que ir tomando día a día, efectivamente que pode afectar ao estado bueno, da saúde das persoas, xa non solamente das persoas maiores ou das persoas que poidan ocupar o centro de día. Eu creo que unha parte importante da sociedade, con todo o que estamos a vivir, pois estas cousas de algunha maneira pois repercuten en todos os sentidos, non? No estado da saúde, na economía, é dicir, bueno, hai que ter moita sensibilidade, e aquí o importante é que a nivel nacional que haxa un número importante de vacunados, e a medida que haxa pois as vacunas, que todos a cidadanía pois teñamos as vacunas, pois vais a minimizar de algunha maneira pois o risco, non? Mentras tanto hai que ter un pouquiño de paciencia. E sobre todo moita prudencia, porque isto o virus é algo que preocupa e que nos ten que preocupar a todos. Polo tanto, moito sentidiño e efectivamente o centro de día, as instalacións, pois a medida que vayan pasando, bueno, pois os días e que se poidan abrir ao público, pois se van a abrir ao público e hai que restablecer a restablecer o día a día, non? Pero eso, ante todo, polo menos non, mentras a sociedade non estea vacunada nun porcentaxe importante, sentidiño común, que eu creo que é ao que temos que apelar. Se non hai máis rogos e preguntas, pois nada, damos por finalizado este pleno. Moitas gracias.